O Departamento de Servizos Sociais de Boiro xa iniciou os trámites necesarios para solicitar o servizo de teleasistencia que xestiona a Deputación da Coruña. Trátase dun servizo que ten como principal obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas maiores que viven solas, grazas a un intercomunicador que levan consigo e que lles permite a atención permanente con tan só pulsalo. Cando se decretou o estado de alarma, a Deputación ampliou o servizo de teleasistencia que presta para poder facelo accesible a todas as persoas maiores que o demanden, mentres dure a alerta sanitaria. Durante este período simplificáronse tamén os trámites para a súa solicitude, para que se respete o confinamento. Dende a ampliación déronse de alta máis de 100 persoas en toda a provincia da Coruña, 4 delas en Boiro. Todos os veciños de máis de 65 anos que viven sós poden solicitar xa este servizo ou informarse no propio Departamento de Servizos Sociais do Concello.